O grupo de teatro do equipo de Dinamización Lingüística vai representar agora para vós algúns retrincos dunha das derradeiras obras escritas polo composterán Roberto Vidal Bolaño, un dos pioneiros do teatro profesional en Galiza. A peza titúlase Animaliños. Nela, unha comunidade de veciños que viven nunha urbanización de chalés acaroados están tan obsesionados coas cousas materiais, o seu chalé, o seu xardín e unha praga de caracóis, que esquecen o máis importante e se deshumanizan. Exclusivamente de vegetais. Deus santo, ou facemos algo ou acabarán cos nosos xardíns
galego. Glufosinato de amonio. Que? A ortodoxia di que o mellor para acabar con eles é sair pola noite con lanternas e ir collendos un a un. Pero eu sosteño que é moito máis eficaz o glufosinato de amonio. Miren falar, os pesticidas entañan moitos riscos. O glufosinato non é sintético, é un produto absolutamente natural. Foi illado por primeira vez en cultivos recollidos no bosque tropical do Camerún. Ten que haber outro xeito menos traumático de se librar deles. Son fonte de alimento para os paxaros. A ver a que escoller, ou os paxaros ou os sardines. É curioso, din que están moi bons, e mesmo hai sitios en que os cultivan, estarían moi contentos de ter unha praga como que temos nos. Aquí, darnos noso. Aquí, darnos esas cousas que outros sitios aprecian moito. E apreciamos cousas que outros anosan. Por exemplo, a hipocrisía. Mire para o seu pé. Onde o ten pousado? No chão. Sabe cantos seres vivos pararon debaixo dese pé? Non. Uns 5.000. Cantos cree que veñen de morrer o pousar vostede o pé aí? Cantos cree que morren cada vez que o moven? Acaba de cepillar os 3.000. E así, cada vez que dan paso. Tanto sobre erva como o usado dun camiño ou dunha calzada calquera. Non cree. Que absurdo que lle importen unha ducia de caracoliños só porque os ve, cando non lle importan 5.000 vermes só porque son microscópicos. Canta vida cree que quita cada vez que pon a andar a lavadora ou a lavalouzas. O que lava na miña casa é o meu marido. Ás veces, hai que acabar co secundario para salvagardar o que importa. Unha boa dose de glufosinato. Para o meu marido? Non, para as caracóis. Ese é o único xeito de acabar con eles, antes de que eles acaben con nós. Ah, que tamén corremos perigo nós. Eu pensei que só atacaban os sardins. E que somos nos en sardins? Glufosinato de amonio. Poñerei yo moi bo prezo por tratarse de urbanización. Aparición terceira, os militares. Deberemos desprendernos dunha chea de sentimentalismos e asumir como naturais, certas cuestións non sempre agradables. Tenemos que ser como cirurxiáns, dispostos a cortar polo san para evitar males maiores. Estamos dispostos? Estamos! Habría que ir ao xardín completamente, cegar o que sexa, impedir por todos os medios que entren plantas das organizacións veciñas. Poden ser portadoras de pragas ou xertos. Hai decisións que por moito que doyan é necesario tomar. Seren que queremos vernos despois de ter que tomarlas moito máis dolorosas. Moito máis dolorosas, señora. Moito máis dolorosas, señora. Como que imano todo como agresivo. Sí. Quén sabe? Como é posible que a esta altura ainda non sabemos a quen temos de veciños? É importante. Tal vez, nunca se sabe. Hai peras que xorden por cabos naturais. Outras son inducidas por chan a través das organizacións veciñas. Pero tanto os dun como os doutra están esplendorosos. Ese coida yo un xardineiro e outro coida no eles mesmos. Teñen máis de sangue. O sábado, a 7 da mañá, xa están ali. Dalle que te dalle. Coas de suegros que máis noche botan todo o fin de semana que ven dando nel. E claro, así o teñen. Habría que saber máis cousas. Con esas non hai suficiente. E como espera que os descubra? Falando con que non saiba. Ten que haber máis dunha latrica a organización. Sería a primeira da que se tivese noticia que non contase con medio de información así. Quero sabelo todo, a que se dedican, para quen traballan, todo, absolutamente todo. Que somos propietarios. Para que estamos aquí? Para adestrarnos. Con que sagrada misión? Para mellor gardar con nosos sardins. Sí, mamá, comprendo, pero compréndeme ti a mí. Tenes jardín,
Cheo de caracóis. Chama en canto chegues ao hospital. Adeus. Pasalle algo? O de sempre, reuma. Non sabía que o reuma de ese febre. A ver así. De feito, existe un tipo de reuma que se chama así. Febre reumática. É unha febre que produce reuma, non unha reuma que produce febre. Quero deixar xa. E a miña nai, non? Ela nunca abandonaría a perruquería antes de que arrematasen de peitear se ti ou eu estivésemos morrendo. Así que aquí ninguén vai deixar de sulfatar por moito que ela lle repetise o ataque. Sulfata! Operación quinta, os militares. Acabando a praga non vai ser o problema. Poderíamos rematar con ela constantemente. O problema é radical, é de tal que poida repetirse. Poderíamos pirar outra en canto nos liberásemos desta e nos confiásemos. Hai que ir ao cel de la cuestión. É aí onde se cocen estas agresións, estas traxedias modernas. Hai que guardarse delas permanentemente. Sen cuartel, sen tregua, veña, ao labor. Que somos? Propietarios. Para que estamos aquí? Para adestrarnos. Con que sagrada misión? Para mellor guardar dos nosos xardins. Que peligros o ameazan? Todos. Como nos enfrentaremos a eles? Sen perder cuartel. Para conseguir que objetivos? Para eliminar as malas ervas, acabar coas enfermidades, as pragas e as envexas. De que armas imos dispoñer para este labor? De tres, fundamentalmente. A saber? As naturais, as mecánicas e as químicas. Cales son as naturais? A mangueira, as tesouras de podar, a enxada, a pá e o angazo. Cales son as mecánicas? Os motocultores, os tractores, os remolques, as motoserras, as segadoras e as perfiladoras. E cales as químicas? Os pesticidas e os funxicidas. Cal é a arma fundamental para a súa aplicación? A mochila de fumigar. Dicide comigo, para gardar do teu xardín. Para gardar do teu xardín. Isto complicase a cada pouco. É un can moi mansiño, non lle fai mal a ninguén. Por favor, señora, non insulte a miña intelixencia. Os cans, moi a seu pesar, son como cabalos de Troia. Cada un deles se quede transportar dun xardín a outro larvas ou fumos abundos para acabar con todo o verde da urbanización. E que habería que facer? O que haxa que facer, farase. Que somos? Propietarios. Para que estamos aquí? Para adestrarnos. Con que sagrada misión? Para mellor guardar dos nosos xardíns. Variación sexta, danos colaterais. Desgraciados, fillos de Madanai. Pobre home, pedíalle tanto seu can. Como se pode ser tan besta? Que ten un can hoxendía sabe que cedo tarde isto pode acabar por pasar. Non tería que ver algo no asunto. Ese singular intento que me ensigo. Non cre? Esa pregunta pode non ter resposta. Quén é o responsable dunha execución? Quén ordena ou quén executa? Variación última. Punto e aparte. Aquí todo medre demasiado. As nosas xardins e que os cegasen con cemento. Ese é algún sentimental, por iso.